Eu son Lucila Ventoso, son a responsable da editorial Andavira e baixo o sello de meu que pertence á editorial Andavira é onde editamos este precioso libro Alentos e Desalentos dun de tantos de Xosé Redondo Abuí. Antes de nada, quero agradecervos aquí a vosa presenza, agradecer tamén á Fundación Torrente Ballester que nos acollera hoxe en esta súa casa. E, bueno, como a editora non lle corresponde falar tudo, senón ao autor e demais, vou vos decir simplemente que este libro é un libro de memorias que recolle parte da vida da Abuí, é un libro que está escrito con, bueno, desde o corazón, que di, fala de moitas verdades, de moito sufrimento, de, bueno, da parte dunha vida dun loitador, pero que recolle tamén unha importante documentación gráfica que acompaña ao libro e que é moi interesante. Aparte de eso, a portada, que é lindísima, está feita e diseñada polo pintor Paul Urza, a quen desde aquí tamén lle agradecemos a súa colaboración, que de verdade se puxo a nosa disposición e facilitou-nos moito o traballo. Eu creo que a ningunha das persoas, tanto as persoas que están hoxe con nós e que deron unha vida, porque a pesar de seguir aquí, desgraciadamente, temos milleiros e milleiros de persoas desaparecidas e de persoas que foron asasinadas por parte do franquismo, todas as que siguen vivas deron tamén a vida. O compromiso de loita en vida era un compromiso que, como relata Xesús no libro, abarcaba ou comprometía todas as facetas vitais, non só ao compromiso político en sí, sino as condicións durísimas de vida que un asumía, que se asumía por parte da poboación, pero que unha persoa asumía cando decidía militar políticamente nun momento tan duro, nunha ditadura tan dura e tan sanguinenta como foi a ditadura franquista. Por tanto, eu creo que é patrimonio de todas e todos e creo que nunca se lle agradeceu a todas as persoas que faleceron e que tamén as que a día de hoxe siguen vivas e pelexaron pola democracia e polas liberdades que dende logo outras xa nacimos con elas. Creo que nunca se lle agradeceu por parte non só da sociedade en xeral, sino das administracións públicas todo o que deron para construir país. E é bastante triste e bastante lamentable que tantos anos despois non se tivera en conta esa aportación de tantas persoas, de tantos camaradas que morreron e outros que deron a súa vida en vida realmente para precisamente que os estemos aquí. Eu creo que no día de hoxe, con todos os acontecementos políticos que estamos a vivir, é imposible non vincular todo o que aconteceu durante todos estes anos despois da ditadura e o día que estamos a vivir hoxe tamén coa loita de moitas persoas que traballaron precisamente para que ninguén tivese que pasar a fame e as penurias que pasaron persoas como Xesús e que empurraron precisamente a ese exilio, porque de alguna maneira, antes do exilio político, o exilio por fame é tamén un exilio e non unha emigración buscada ou, digamos que, escollida. E decía que era inevitable vinculalo á realidade que vivimos hoxe con ese debate da moción de censura, que digamos que marca un pouco a actualidade, porque aínda que evidentemente queda moito por traballar, eu creo que hai que felicitarse de que persoas que teñen realmente pensamentos fascistas e que poden trasladar actitudes e posicións tan repugnantes como o propio ministro Zoido, como vimos onte no pleno do Congreso das Deputadas e Deputados, estén fora das institucións. Creo que o fascismo e o franquismo non só está presente, digamos, na raigame de algunhas organizacións políticas, sino que desgraciadamente está nas verbas e nas accións de moitas e de moitos que negan o sufrimento de moitas persoas que foron represaliadas e que foron torturadas no noso país, non só por Billy el Niño, que evidentemente o que motivou a tortura e a represión de moitos familiares, algún na miña familia, camaradas, amigos e outras, e moitos achegados e achegadas, senón de moitos outros, como o torturador que ademais lle tocou sufrir a Xesús, que Melitón Manzanas, e que figura tamén nesas memorias das que, bueno, eu non vou a facer moita referencia porque non me toca hoxe a mí, non?
Así que verter a vida, os pensamentos de alguén nun libro e facer un homenaxe é tamén un acto puro de memoria que eu creo que o que nos leva a todas e todos nós a intentar pois que non teñamos que vivir esa represión e esa fame que pasaron moitas persoas neste país. Persoas como o camarada Abuín foi represaliado efectivamente por asumir eses postulados do comunismo, que son os postulados de Gramsci, e tomar partido en algo tan elemental como é a loita polos dereitos humanos nun contexto tan duro como é unha ditadura como a que se viviu no noso país. É moi acaído, ademais, que o presentemos neste ano no que o Partido Comunista de Galicia celebra o seu 50 aniversario, precisamente tamén ben referido no libro Santiago Álvarez, e no que ademais estamos a celebrar os 100 anos do nacemento de Carlos Marx, non é? Precisamente eu creo que unhas efemérides que veñen moi acaídas para este libro. Eu non me quero enrollar máis porque me gustaría o protagonismo do autor do libro e dende logo creo que recalcar que eu me sinto moi orgullosa de pertencer á mesma organización que Xesús e que outros camaradas que están hoxe aquí e outros que xa non poden estar e que creo que sementaron todo aquelo do que aprendimos outras que intentamos facer unha amiguiña posible o que poidamos parecernos a todas e todos eles. E dende logo, e xa para rematar, a lembranza tamén a todas as mulleres do partido. Está aquí Marta, e eu creo que é imprescindible, e non habría historia do partido e non habría historia da esquerda en xeral en todo o país e da loita antifranquista sin a pelexa de moitos homes e sobre todo tamén de moitas mulleres diante e detrás deles. Nada, deixarvos cos demais e gracias por invitarme a esta presentación. Este libro está cheo de outro tipo de intrusións. Unha delas é tamén que eu son o autor do prólogo, que debo, pois non sei, a amizade, ainda non teño explicación. Expliqueillo eu a Xesús Redondo Abuín, xa desde o momento en que mo dixo, hai cuestión dun ano, un ano e algo, puxo o texto nas miñas mans, díxome que pediume que lle botase unha ollada e lle fixese algunhas correccións de carácter lingüístico e algunhas de outro tipo, que lle dera o meu parecer sobre o texto. Estivemos man a man traballando no libro durante todo este período, ata case hai 15 días, onde Andavira e Lucila xa o meteron en máquina. Por lo tanto, boa medida, a miña presenza aquí como prologuista é unha intrusión que se debe fundamentalmente a magnanimidade, a amizade que nos profesamos mutuamente Xesús Redondo Abuín, máis eu desde hai varias décadas. En calquera caso, teño que advertir tamén que me opuxen inicialmente a facer este prólogo, porque o consideraba realmente unha intrusión. Eu nunca fui un militante do Partido Comunista, ainda que se pode considerar aquilo que se ten dito tantas veces de compañeiro de viaxe. Tampouco fui un activista sindical como foi el tamén, e, polo tanto, non vivín tampouco o franquismo. Eu tiña 7 anos cando morreu o dictador, ainda que sí que podo ser unha persoa que sofre consecuencias como estamos facendo, as estamos vivindo hoxe despois de tantos anos da súa morte. Pero en calquera caso, advertindo e todas estas cousas a Abuín, pois el díxome, os que coñecedes sabedes como é, home moi voluntarioso, deixémolo neste eufemismo, díxome que o libro ou estaba prologado por min ou senón que ia sin prólogo. Por tanto, ante esa disyuntiva, pois díxenlle que para min era gratísimo e que lle agradecía moito que me puxese iso adiante. Moitas grazas por vir. Acaban de transportarme a 30 anos atrás, que xa hai que non vi eu unha reunión como esta, e moitas das caras que atopo aquí devo as botamos de menos moito.
grazas por oír. Que foron moitas e moi bárbaras as interminables e mestas e enxurradas de sangue as que correron polas cunetas de Galicia e de España. E o feito certo é que non poucos dos desangrados daquela aínda siguen a día de hoxe en lugares ignotos, cos dentes chantados contra as atroces tebras da negra sombra do nunca máis. Moitos deles foron emborcados alá sin sequera botárselle do alto. E non foron emborcados á sinistra sombra de Crespón que os amortalla por un quitamalá esas pallas. Foron emborcados por algo radicalmente esencial para os seres humanos, por preferir morrer ergueitos a vivir abaixados como o gando manso. Eles son os anxos feramente humanos que Blas de Otero invocaba. Hai que atopalos, a todos, non nos queda outra. Ata que non recuperemos ao último dos que faltan por recuperar, a tan traída e elevada transición seguirá parecendo cousa de nunca acabar. E hai outra cousa da que eu quero deixar constancia. Ela é que levo 15 anos sin sequera poñer os pés na sede de Comisións Obreiras. Pero, a pesar de levar 15 anos sin poñer os pés nos seus locais, pago a cota como sempre. Desde 1957. Case por devoción. Case por devoción a pago. Porque quero, porque me pide o corpo non darme de baixa de Comisións Obreiras. Mais polo que foi que polo que é. Pero tamén porque teño a certeza de que todo canto hai de democracia nas empresas de Galicia e de España entrou nela tamando os sindicatos de clase e moi a pesar da cerrazón daquela patronal sarracena. De cal era o talante dos traballadores e cal o dos empresarios quedou ben claro en Ribadavia durante a folga da madeira de 1977, 2 anos despois de terse ido xa ao inferno o Malavesta Ártabro, que mataba e mandaba matar por menos de nada. Mataba e mandaba matar nada máis escoitar os vocablos folga e liberdade. Nada máis escoitar os vocablos folga e liberdade xa se lle ia a man a arma a aquel canalla que era o ídolo daquela bárbara horda de cafres que sacaron a relucir contra os pacíficos piquetes de extensión da folga as escopetas de caza. Estes foron os feitos tal cal tiveron lugar durante aquela folga laboral. Os traballadores empuñaron a arma da palabra para tratar de dar a valer polas boas no sector da madeira as súas reivindicacións laborais. E unha atroz manada de patróns acaudillada por un tal Paz Ameijeiras empuñou as escopetas de caza e enleouse a tiros aloucadamente contra os pacíficos traballadores, que non erguían máis arma que a arma da palabra. Tan aloucadamente foi a enleada patronal que, se non derivou aquelo nunha tragedia irreparable, foi grazas á serenidade dos traballadores da madeira, que non querían outra cousa que mellorar as súas condicións de vida e de traballo. Aquela atolada actuación patronal deu tanto que falar que todo Ourense e todo Galicia soubo que naquele sonado conflito laboral
a democracia estaba nas filas dos que chamaban a secundar a folga, sen esgrimir máis armas que a arma da palabra, e non nas filas dos paz a menjeira. Que gastaban a linguaxe das escopetas de caza. Pois ninguén pense que a autoridade competente moveu un dedo contra aqueles aqueloutrados cafres dos paz a menjeira. Non. Contra eles non moveron as autoridades competentes un só dedo. Os que correron con todos os gastos foron os de sempre, como sempre. Os que só pretendían mellorar as condicións de vida e de traballo. E, sin embargo, os que empuñaron as escopetas de caza ás primeiras de cambio nin sequera foron chamados a pasar polo cuartel nin polo xulgado. Así eran os empresarios e as autoridades que había daquela en Galicia e en España. Os actuais dirixentes dos sindicatos de clase teñen moito que se mirar no espello no que se miraba Marcelino Camacho cada mañá, que corren tempos nada doados para a moral, e el e a bonomía levaba blindada na cara. Todo o mundo sabe que Marcelino non meteu na vida no seu peto un triste euro ilícito, cousa que non de todos os dirixentes se pode dicir. Do que non cabe colixir que haxa que renegar de todos os dirixentes e de todos os sindicatos. Non. Nin todos os dirixentes, nin todos os sindicatos están que dan asco. Pero hai que seguirlle de cerca os pasos aos que hai que si dan máis que asco. E hai que desinzalos un por un para que non se propaguen como os saramagos. Un que haxa, un que hai que desinzar. Marcelino Camacho Abad foi fresador de profesión. Quero dicir que foi fresador sobre todo. Nunca deixou de ser fresador. Todo canto foi a maiores de ser fresador, foi no sin deixar de ser fresador. Cada mañá levantábase con dúas frontes de loita abertas ante ele. Unha fronte era a da loita contra os oligopolios e outra era a da súa loita incesante contra o aburguesamento dos liberados do sindicato. E se unha era Adler, a outra era o doblemente. Se unha o chimpou ao exilio e ao cárcere, a outra o chimpou coa policía do seu propio despacho de secretario xeral. Ambas as dúas pinchadas, chimpadas, foron a cal máis canalla. E ninguna fronte, nin na outra logrou ninguna vitoria. Total. Os seus foron todos, máis que nada, que non foron só os seus fracasos, que foron os fracasos de todos os descalzos de toda España, de todos os descalzos de toda Europa e de todos os descalzos de todas partes. E úlseme aclarar que o que máis amolaba os liberados do sindicato, do seu propio sindicato, era o pertinaz empeño que gastaba o honorable Marcelino Camacho a hora de acordar os salarios máximos dos profesionais. Ele sempre defendeu que os salarios máis altos da Confederación terían que ser como referente, ter como referente o salario medio de cada comunidade. E tamén defendeu sempre non viaxar en primeira clase, nin abonar dietas máis altas que a media das establecidas
en cada unha das comunidades. Criterios de autoridade que lle rechiaban a non poucos liberados e liberadas. E a hora da súa propia indumentaria de fresador, alquitarados como estaba nos afiados coitelos do frío que aventaba contra Soria polo inverno o Moncaio, non precisaba máis que a indumentaria que a súa gran Josefina lle calcetaba. Os xerseis Marcelino que Josefina lle calcetaba foron a marca que o retrataba. O cancro do mundo non é o diñeiro. Toquemos madeira cando alguén nos diga que o é, porque non o é. O cancro do mundo é a insaciable avidez de plusvalía que gastan os que compran a 4 e venden a 100. As fabulosas fortunas non se amasan por arte de magia, son froito da explotación do home polo home, e cando alguén di que Amancio Ortega se fixo rico vendendo mandiles detrás dun mostrador, minte, seguro que minte. Amancio Ortega montou o seu imperio económico comprando os mandiles a prezo ínfimo e vendéndoos con altísimo marxe de beneficio. Non, o problema non é a riqueza, senón a pobreza. Pobreza que tampouco é unha maldición bíblica. Podería acabarse con ela con tal de establecer por lei o equitativo principio de a cada quen segundo cantidade e calidade de traballo realizado. O comprar a precio ínfimo e vender a precio abusivo é latrocinio. Si, a equidade á hora do reparto do valor creado sería o principio do fin da pobreza, o fin de todas as guerras, de todos os golpes de Estado e de todas as dictaduras sen a opresión duns povos por outros povos e sen a explotación do home polo home. O home empezaría a ser menos lobo para o home. Sería empezar a cambiar o mundo de base, sería empezar a agradar de nós o bárbaro cálice das guerras e dos golpes de Estado, de todas as guerras e de todos os golpes de Estado. Que as guerras e os golpes de Estado danse sempre, en todas partes, indefectiblemente, contra e nunca a favor dos